como eu sanei esa ferida existencial, non? Esa fenda que eu atopei en min, na que vivía o chou, sobre todo na parte afectiva, que conste que eu condicionei a miña vida laboral tamén, pero pasaron moitas cousas, sería moi complexo. Eu non digo que a xente teña que facer algo tan radical como fixen eu, porque cada un sabe as súas, non? E eu, de algún xeito, tamén me podía permitir pola miña rede familiar e afectiva tamén, non? Por situacións económicas e outras cousas, pero o que sería esa fenda, eso que eu, a nivel afectivo, sentía que non encaixaba. Eu quería ter persoas significativas na miña vida. Entendía significativas, quería dicir que eu non fose quedar un sábado aí soa na casa, sabes? Cando quixese ir ao teatro, veña, imos, case algo, pois eso, un pouco un pensamento máxico e moi idealista, no que eu podería atopar persoas así, ou unha parella, non? Que é aquela idea que temos máis de como que a parella vas en bloque, vas ao teatro e para a semana imos ao que a ti che guste, po. E había aí unha fenda existencial que tiña que ver con que eu non me atopaba eu aí. Eu estaba mirando para fora. Eu estaba mirando a ver onde me podía meter case a calquera precio. E pagueino caro con algunhas persoas, a nivel emocional. Pagueino con esa ferida existencial. E tiven que sanar. Daquela, cousas simbólicas que eu fixen. Por exemplo, a min xa me colliu aquí a pandemia no medio e aí xa non puiden facer nada, non? Como a todo o mundo. Eu no ano 2022, eu tiña moitas ganas, moitas, de volver á Ribeira Sacra, facer ali, a mí gústame moito facer sendeirismo e trillas, porque eu sei que ali que as hai espectaculares, e no Brando 22, a pesar de que eu non estaba moi ben por circunstancias, ou precisamente porque non estaba moi ben e perdera precisamente un par de vínculos que eu cría que sí podían ser persoas cas que, bueno, unha amiga, unha persoa que eu antes da pandemia, antes do 2019, saía, marchei. 3 días, non máis, mas marchei. Estaba aquí un día soa, domingo de tarde soa, que isto é a cousa peor que che pasa cando ti estás un pouco rota, e busquei e dixo, a Castro Caldelas, que a min gustoume moito Castro Caldelas cando estive, e aló marchei, por exemplo. Pasei non moi ben. É unha viaxe que, a pesar de que eu estaba mal, lembroa como un momento de moita plenitude. Porque ademais marchei con ese propósito de vou facer algo que teño moita gana de facer, que levo tempo esperando, a ver se aparece alguén, eu podo facer acompañada, e non vou esperar por ninguén, e ademais para min agora é importante ir eu soa e facelo. E aí ese punto de quen son eu? Eu son unha tipa que me gusta, por exemplo, viaxar, así, xa non vou facer grandes viaxes, pero pequenas, gústame o interior, gústame bañarme no río, e gústame a Ribeira Sacra moitísimo, porque por cousas da vida teño unha relación así un pouco especial ca Ribeira Sacra e vou ir. E daquela aí eu digo, eu son esta tipa que lle gusta facer isto e faino. Lembro, como acto simbólico, eu nesa viaxe volvín polo Ribeiro e fun ao balneario de verán, que tiña moita gana de volver. Estiven hai moitos anos, cando vivía na Raia, cando vivía no Baixo Miño.
E como acto simbólico, eu tiña pendente ir aí cunha persoa e dunha forma simbólica viñen polo Ribeiro e funme bañar naquela piscina maravillosa dos anos 20, é un sitio fabuloso, e fun eu soa para ali, collín un bocadillo, indo de camiño, bañeime na piscina, comín un bocadillo, deime outro baño, falei cun vello do Carballiño que me estuvo contando ali de cando el saía coa avó, e sentínme maravillosamente ben de, ademais de facer algo que eu tiña gana de facer xa había uns anos, e facelo porque eu quería facer, como a quen di, sabes cando alguén che di débocha? Pois eu dixen, Patiño, eu débocha. Facer tamén ese pequeno acto simbólico de que aquilo onde alguén me fallou, non fallarme eu. Priorizarme eu e dicir, íamos facer isto xuntos, e ti non queres, pero eu sí que o vou facer. Porque eu quería facer isto. Eu. E contigo sería maravilloso. Pero sen ti tamén é maravilloso. O balneario está aí, eu estou viva e vou no facer. Fixen cousas cando, por exemplo, programar 2-3 días antes, vou o sábado sair facer tal cousa, e poñelo como a quen ten unha cita, que se avisases, pero que non quería avisar, porque eu quería ir eu. Non quería estar 15 días roendo a ver se alguén ven. Eu fixeno, sí? Non o pospuxen máis porque eu quería. E de feito fixen moitas das rutas que tiña recollidas, porque eu no 19 estaba saindo bastante ao monte, e logo veu a pandemia e tiña recollidas nun fío de Twitter un montón de rutas circulares, porque eu no 19 xa as facía soa, e quero as facer sempre circulares porque quero volver ao coche. E daquela propúxenme, pois, funas escollendo e fixen moitas desas. E cando colocaba a data no calendario, era inamovible. Se alguén me viña a dicir, e logo queres o sábado teño un plan. E isto que pode parecer de, estás puto pirada. Xa, pero era algo meu comigo que eu quería facer, que é simbólico. Carl Jung diría que o noso inconsciente só entende a linguaxe simbólica. E eu creo bastante nisto. E cando ti faz algo que para ti é simbólico, que a ti dache igual o que pensa a xente, ti, de alguna forma, vas pasando do inconsciente ao consciente aí a ferida. Porque eu aí non falei de ferida existencial. Fun a Ribeira Sacra, funme bañar a verán, fixen un montón destas rutas ao monte, eu aí non nomeei a ferida existencial, non? Mas sí que me deixei levar moito porque polas cousas de vou facer o que quero, vou deixar de esperar que a vida se dea. Saía moitas veces ás ruadas, houve unha época que estuve moi mal, con depresión, e había unha ruada, e daquela eu dicía, vale, é sábado, estou na casa, vou ir á ruada, se me apetece botar unhas bailas, boto unhas bailas, se non, sento ali, tomo algo, falo cas señoras, vexo a xente nova a bailar, o que sexa, non? Porque eu vou marchar agora 3-4 horas da miña casa, eu nestas 3-4 horas non vou arreglar nada. Pero a min gústame moitísimo a música tradicional, e gústame bailar, e gústame ese ambiente de veciñanza. Pois facía isto, por exemplo. E tamén me sentía moi plena, non? Era como, estaba aí e dicía, eu estou soa, facendo isto por min, non teño que negocialo con ninguén, non teño que convencer a ninguén, non teño que levar a alguén que
ven como a facerme un favor, e isto son eu. E aí vou eu creando unha narrativa sobre a miña existencia. Quen eu son. E aí xa son a que viaxa ao interior, bañase no río, preferiblemente ca no mar, gustalle sair ao monte e comer de campo, o momento picnic, e sempre o fago como así bastante romántico tamén para min, non? E a veces publico nas redes, busco aquel lugar onde hai unha fervenza e publico nas redes e digo eu que sorte teño que sempre atopo mesa con vistas. E publicalo nas redes tamén é como a xente cando aquí cos meus amigos pasando, pois mira, eu estou aquí. Xantando eu soa ao pé dunha fervenza, ou xantando mirando a marola, que teño moi boa lembranza do día que fun á costa do Deza, e xantei mirando a Marola, a Illa Marola. E esas aí, e di, vale, aquí estás ti, Patiño, isto todo és ti, sin ninguén, vale? E daquela vas dicindo, dá igual o que me considerasen, dá igual o que signifiquei para as outras persoas, porque o meu significado é isto. E todas, pois, moitas desas persoas, non, poideron estar aquí. E non quixeron, non me viron válida, suficiente ou o que sexa, pero eu sí que estou. E a min defíneme estar aquí comendo cara a marola e non o paisano porque non quería ir comer mirando a marola comigo, pois xa está. Sí? É unha narrativa. A túa existencia, ou seja, narrar a túa existencia. Por iso digo eu, honrar a túa existencia, cando ti vas facendo isto, vas repasando e dis, eu xa non son aquela, eu son isto. Sí? E son aquela. Ao mellor aquí podes facer eu fun iso, mas eu non estaba pendente de min. E agora sí. E logo o tema do teatro. A min gustoume sempre moito o teatro, a min marcoume moitísimo cando na escola nos levaron ao teatro, e lembro ir ao Teatro Colón e ver a obra e ser, ou seja, pareceume unha cousa fabulosa o teatro. Bueno, despois fun máis veces na vida ao teatro, mas nunca tiven, pois, esa persoa que adorase o teatro como a min. Porque hai xente que non lle gusta o teatro, está ben. E daquela comecei tamén a estar pendente dos ciclos de teatro, primeiro, así, e ir, pois collo unha entrada e vou ao teatro, porque eu para ir ao teatro basto meu, sento-me ali e miro a obra. E si, sería fabuloso ir con alguén e despois tomarlle un viño e comentar a obra. Pero non hai ninguén e eu vou ir. Eu non vou perder de ir ao teatro, porque me gusta. Houve un día que ademais, se a linguaxe simbólica é a hostia para a nosa mente, para min houve un día que fixen algo que sí que era moi simbólico, que foi volver ao Teatro Colón, que voume emocionar ao contalo, volver ao Teatro Colón ver unha obra. E ademais fun ver unha obra que me apetecía moitísimo vela e que non se volveu representar. Se a linguaxe simbólica é a hostia, que fose esa obra que eu digo que está un pouco censurada, isto digo eu, cada un que diga o que queira, que é Códice K, porque é fabulosa. Eu fun a ver no ano seguinte, non a vin en ningún ciclo de teatro da volta. Pois foi moi especial para min iso. E aí, eu creo que cando fun ver Códice K, houve un algo así dentro de min, non? Que xa fixera tantas cousas que eu quería facer. Foi como se volver ao Colón, que é
o teatro onde eu namorei, non? Do teatro, e volver eu soa, nun acto simbólico de estou vivindo eu, para min, en por min. Foi preciosísimo. Foi, sabes? E aí, por exemplo, diste o amor. Eu vivín cousas con tipos, pero non vivín nada que me remexa ou a mellor bórralo, non? Co paso do tempo, o que pasou, tamén o pos en perspectiva, non? Pero é que eu non vivín nada con ningún tipo nada tan bonito como cando fun ao Colón, ver Códice K, eu soa, iba preciosa, e que me puxen así, que me puxen cunha roupa que me encanta, e pinteime un pouco, e peineime, e puxen así esas xoias que a mí me gustan, esa bisutería parralleira que eu teño. Lembro, non sei, camiñar ali por diante dos xardíns, cara ao teatro, e sentirme tan chea, non? E disfrutei tanto a obra. E cando saín, fun tan feliz ese día, que, pois, claro, diste, sí, o amor, sí, pero a min ningún home me acompañou ao teatro. Así que ningún home me dou un día tan fabuloso como me dei eu cando fun ver Códice K. E aí sí que podes romantizar o que queiras. Romantiza a morrer todo o que fas e ti por ti. Aquilo que che gusta. Aquelas veces que venceches a un tipo para que te acompañara a un sitio porque para ti era importante, foi rosmando. Que? E ti, oh, que guai, ao final veu. Que pesadilla. Podendo ir ti, sin negocialo, sin pedir permiso para disfrutalo, sin ter que logo indagar si foi o tipo de mala gana, estar depois ao mellor do teatro vendéndolle o ben que fixo un ir. E non me diredes que non vos identificades con isto. E por iso moitas veces dicía, non estou dispoñible para coñecer un home porque agora mesmo estou nunha relación formal comigo. Sí? Era como esa relación formal comigo e non a vou abrir porque eu quero coñecerme ben e dar ese saber quen son, quen eu son. E incluso, non, esa idea de, porque eu despois, neste proceso eu coñecín tipos porque están no mundo e bates con eles, non? E sempre hai un que che enche o ollo, ti encheslo a el, pero, claro, eu agora xa sei quen son. Eu agora non estou mirando un tipo coa ansia de que me elixa. A min, gustarlle a un tipo, para min, non ten máis valor que que é algo pois, normal, cousas que pasan, sí? Estou aí, diante dun tipo ao que lle gusto e que me gusta, sabendo que eu son todo iso. O sea, tes diante de ti, a ver, que xa o era antes, cona, pero eu non me parara a velo. Eu mirábame, tiñas o tipo amor líquido diante, que te está devaluando, ese que faz ti é unha tontería, non sei que, bueno, xa veremos, xa. Eu xa era iso, pero era como con medo, era como, mira, si teño que contar isto de que eu namorei do teatro cando fun, bueno, eres moi intensa, eres moi exagerada, sabes? Entendes? Eu non o contaría porque eu quería ver si despois o tipo ven, a ver si justo ao teatro, e ven comigo ao teatro. Pero eu agora, cando estou diante dun tipo que lle gusto e a mí me gusta, eu sei que son a tipa que lle encanta o teatro. E vai, sabes?
É o da canción de Guadi Galego. Se ti queres virte, vente, eu voume a divertir. Porque eu son a tipa que vai. E, ademais, pasa o ben. E divírtese. Daquela, que pasa aquí? O meu afecto é que as amizades pasan igual. O meu afecto non dá lugar a unha relea. Aquí non se relea nada. Porque eu xa son todo isto. E cando digo honrar a túa existencia desde detrás, é darme conta que eu xa era todo isto, pero apoucada, moitas nos vínculos de parella, movida por complacer, por que non me escaparan, porque, Dios mío, que intensa é ese, que todo isto, porque faz tantas cousas, porque todo o mundo quere vivir intensamente aventuras, pero logo non o fan, iso, por non espantalos, por convencelos, porque ao mellor estes momentos que eu vivo soa con plenitude, podelos vivir con un paisano que me encantase a min, eu a él, claro, e que sentir esa plenitude, como é que a sensación, o romanticismo da merda vendiunos que nós esa plenitude, ese romanticismo, ímolo vivir en parella. Pero non é certo. Por iso eu a veces fago publicacións así no Twitter que hoxe fun a tal sitio, que fermesura, que todo, e romantizo todo iso, porque é certo. Porque ti podes romantizar a vida contigo. Vendiuse no seu romanticismo como algo que pertence ao amor de parella, mas o romanticismo é como o amor, tamén é teu. Así que ti podes ser super romántica contigo. Eu creo que xa o era antes. E podes, sí, sentir esa plenitude e dicir que día tan bonito pasei e que fabuloso, e lembrar iso como a un dos días máis guais da última década, e cando dis, non, fun eu aí ver Códice Cao, bueno, se a ti non che gusta, pois é problema teu, sabes? Non, métome eu na túa vida. E na máis, sabes? Que eu estuve con tipos que eran un monte de merda e tamén estaba romantizando o tipo, e dicía, ai, fulanito, ai, que guai é. E ao mellor para dicir que guai é, tiña que dar dúas reviravoltas e pasar por alto dúas merdas que me fixo no último mes, sabes? Daquela porque non vou poder romantizar a vida comigo e romantizarme eu mesma e dicir, tía, molas mogollón. É así, cona, é o que digo eu, cando te pos diante dun home, ti estás vendo o deusa que és, concho, que eres non hai mellor na volta, e poñerte diante del, por o que digo eu, non como unha muller inalcanzable, pero sí como unha muller que é un luxo. Tío, mira quen tes diante. E voucho dicir, a min gústasme, pero eu son todo isto. Sabes? A miña existencia xa é plena. Ok? Así que, ollo aí, porque eu non te preciso. Estou te lexindo. Esa idea de saber que o que ofreces ten moito valor, daquela. Aí ti non estás esperando a que te elixan. Non vas facer algo para que te elixan, non te vas vender. Porque ti non tes que vender algo que non és. Ti és todo iso, e se ti o valoras, xa está, amósalo e xa está. É iso. Que esa idea de se non te amas ti, nadie te... como titular está moi ben, pero logo hai que afondar. É moi recomendable facer estas cousas por ti, estas cousas que para ti significan algo. E, sobre todo, é moi recomendable, tendo en conta que só vivimos unha vez, non estar esperando por ninguén, nin estar esperando tempos mellores. Estar sempre como, a vida xa é isto.
A vida é isto. Que teño agora? Teño isto. Isto é a miña vida. E ás veces dis que teño agora unha merda, pois mira, isto tamén é a miña vida. E vou a ver se sacho un pouco nesta merda e veñen tempos mellores. Que é o que a vida mesma é isto. É importante, claro, é importante ter unha vida e vivila. E eu vexo máis a xente en modo supervivencia, mirando a ver se pasan cousas raras na miña vida, que se me arregle todo así, pum. E isto non vai pasar.